Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela. Saúda por Ramón González, como sempre con Matías Nicieza no control de son, con Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil, que está a gravar o programa para que o poidades ver na canle de YouTube do Pescado Rubén cando queirades. Xa queda menos para a tarde laranxa do vindeiro sábado en Vista Alegre. Vai abrir fogo a partir das 6 da tarde o Pescado Rubén masculino, que, como sabedes, pois xa está clasificado para ese playoff de ascenso á primeira división. Os discípulos de Juanma van tentar asegurar agora o factor cancha ante outro dos candidatos ao ascenso de categoría, o Betis. Despois dese partido do equipo masculino será a quenda pois da escadra feminina, que disputa pois unha nova final polo título de Liga, desta volta ante o Poio Pescamar, pois no que será unha repetición, un calco da final da Copa Galicia que se disputou este ano. Pois ademais de facer a análise previa deses dous partidos da tarde laranxa, imos falar hoxe de baloncesto e tamén o faremos de fútbol, falando pois con un dos protagonistas do Porto de Burela xuvenil, que ten un partido moi importante este fin de semana na súa loita por acadar unha praza na fase de ascenso á Liga Galega. Antes de entrar en materia, imos dar a benvida aos nosos convidados de hoxe. Sara Correia, boas tardes. Hola, buenas tardes. Boas tardes, Alex. Buenas tardes. Imos comezar polo equipo que primeiro xoga, polo masculino, por ese Pescado Rubén Burela Betis, que vai ser o sábado a partir das 6 da tarde en Vista Alegre. Bueno, partido con sabor a play-off entre dous equipos pois que se poderían enfrontar na fase final polo ascenso. De feito, pois de acabar a liga sería o enfrentamento que se daría, non? O cadro laranxa pois ten xa no peto esa clasificación para a loita final por subir de categoría, mentres que o cadro sevillano pois aínda ten por confirmar a súa presencia nese play-off. Os bureleses pois van disputar o factor cancha con Puertollano, que ten pois dous puntos menos que o Burela, e con Antequera, que está a catro tantos dos discípulos de Juanma, mentres que os andaluces pois teñen pisándolles os pés a Oitea Córdoba, que solo ten un punto menos que eles, un pouco máis lonxe xa queda o Rivas a catro puntos do equipo verdibranco. Pois os dous equipos chegan ao duelo pois en forma, sobre todo o equipo local, o equipo naranxa, leva un mes e medio sen perder desde o 2 de marzo, e suma 13 dos últimos 15 posibles, dos últimos 15 puntos, perdón, posibles. O Betis tamén sumou 6 dos últimos 9, e ademais, pois despois de afrontar un tramo de competición complicado contra o Puertollano ou Antequera. Tamén pois vai ser outro duelo especial para vellos coñecidos da parroquia burelesa, pois xa que xogadores como Jorge Belver ou Chano, que vestiron a camisola do Pescado Rubén, ou Daniel Ibáñez, o adestrador, pois volverán a Vista Alegre coa zamarra verdibranca do equipo bético. Imos falar con Alex dese encontro. E lo primero, Alex, preguntarte, por supuesto, pues, por tu estado de salud. Volviste a la convocatoria el pasado fin de semana. ¿Cómo te encuentras? Bien, la verdad es que después de la operación ha ido bastante rápida la recuperación y bueno, poco a poco ya entrando con el equipo, más entrenando más fuerte y ya bueno, pues espero estar al 100% lo antes posible. Fueron 4 semanas, ¿no? Fuera por esa lesión de menisco, ¿no? Sí, bueno, no fue de menisco, fue a nivel capsular y tal, pero sí, fueron 4 semanas desde la operación, más lo que estuve anteriormente, casi 2 meses. Bueno, el equipo ha estado muy bien en las últimas semanas, quizá pasa por el mejor momento de la temporada y además con 2 refuerzos de lujo, ¿no? Entre comillas, Alex y Matamoros. Sí, la verdad es que sobre todo que Mata esté bien para nosotros es muy importante, ya no solo a nivel deportivo, también personal y bueno, pues igual que se recupere, coja la forma, se encuentre a ritmo y seguro que nos va a ayudar muchísimo. ¿Cómo ves a Jorge? Tuvo sus primeros minutos el otro día, ¿cómo lo viste? Bien, él lo sabe que todavía le queda, lo reconoce, pero es que es normal después de todo lo que ha pasado. Pero aún así le vemos bastante bien, con ganas sobre todo, y bueno, seguro que nos va a aportar mucho. Bueno, después de, perdón, después de Hacer los deberes, de conseguir asegurar esa presencia en el playoff. Pues bueno, viene el siguiente objetivo, en este caso es amarrar pues el factor cancha. ¿Qué importancia le concedes a esta circunstancia de tener, bueno, pues el factor cancha en los playoffs? Pues yo creo que es un factor que puede ser no del más determinante, pero sí puede ser un factor que ayude bastante a la hora de, bueno, tener que afrontar el tercer partido, que sea en casa. Yo creo que es un punto a favor. Ahora tenemos jugar contra Betis y pasa por ahí asegurar ese puesto, ganar este sábado. Uh -huh. Y como dices, ¿no? Una buena piedra de toque que viene el fin de semana, el Betis, un equipo muy complicado y que se juega también mucho. Sí, además un equipo bien trabajado que tiene necesidades, lo que va a ser más difícil todavía. Pero bueno, nosotros tenemos que seguir peleando nuestro objetivo, que es asegurar esa primera plaza del playoff. Y si podemos dejar fuera del playoff a un rival tan fuerte como Betis, pues bueno, es también importante. Uh -huh. En la primera vuelta ya hubo mucha igualdad, 3-3 en el partido de Sevilla. ¿Cómo fue ese partido? Bueno, fue un partido que empezamos bien, luego es cierto que ellos tuvieron bastante el control del partido, pero bueno, es una pista muy difícil. Supimos mantener, aguantar el resultado y un punto que nos vino muy bien. Uh -huh. Ellos sobre todo destacan un poquito por sus individualidades, ¿no? Tienen buenos jugadores y bueno, han ido de menos a más, ¿no? Han tenido que cambiar de entrenador, de José Vidal, pues contrataron a Daniel Ibáñez, con pasado aquí en Burela, pero sobre todo llama la atención por eso, ¿no? Es un equipo que parecía construido para estar muy arriba, ¿no? Sí, es un equipo que ya lleva 2 o 3 años intentando por estar ahí en los puestos de ascenso y de playoff. Bueno, al final las cosas es complicado porque al final la liga está siendo muy igualada y bueno, no quita que es un equipo muy fuerte, como tú has dicho, bastantes individualidades y nada, sabemos los puntos fuertes y nada, hacer un partido serio. Sobre todo porque destacan ellos, ¿cuáles son sus puntos fuertes? Aparte de ese talento individual. Sobre todo eso, individualmente tienen jugadores que en cualquier momento te pueden desequilibrar un poco la balanza. Hemos visto así 1-1 más o menos lo que creemos que podemos controlar y a partir de ahí basar nuestro juego en hacer lo que nosotros sabemos. Uh -huh. Bueno, y también un partido especial, ¿no? Es el reencuentro con varios excompañeros, como Chano, Belver, también con el míster, con Daniel. Bueno, ¿qué recuerdos tienes de ellos, de su paso por Burela? La verdad es que tanto con Jorge, con Chano, con Dani, fue una relación bastante buena. Bueno, al final esto da muchas vueltas, pero bueno, dentro de la pista será totalmente distinto. Uh -huh. Y también tener esa atención, ¿no? Por sus cualidades, por ejemplo, Chano, un jugador que ofensivamente es muy, muy difícil de parar. Sí, es lo que te comentaba, individualmente, pues cualquier jugador te lo puede poner en problemas y Chano es uno de ellos, obviamente. Uh -huh. Bueno, por último, Alex, ha trascendido a lo largo de esta semana pues el cuadro final de la Copa Galicia, de la que hablabas. Será en Ferrol, entre el 30 de mayo y el 1 de junio. Las semifinales son Esteo Burela y Santiago o Parrulo. Bueno, ¿cómo afrontáis esa competición? ¿Cómo os la tomáis? Pues con la importancia que tiene para el club, para el pueblo, tenemos que intentar ir a ganarla y es una exigencia que nos hemos puesto. Uh -huh. Bueno, pues a ganar este sábado en Vista Alegre el Betis y a seguir con buen pie en ese playoff. Muchas gracias. Un placer, Alex. Recordarvos, para rematar coa actualidade do equipo masculino, pois que o club está a organizar unha viaxe para acompañar ao equipo en Noia na xornada de remate da Liga regular. O partido será o sábado 26 deste mes ás 6 da tarde. Bueno, pois segundo o plan do club, o bus sairá de Burela sobre as 2:30 e volverá ao finalizar o encontro. O prezo por persoa, co viaxe de autobús e entrada incluídas, é de 10 euros e podedes anotarvos pois nas oficinas do club, do Burela Pescados Rubén, no 97 de Arcadio Pardiñas. A data límite, eso sí, é o vindeiro xoves ata as 5 da tarde. Será pois o tempo que tedes para inscribirvos nesa viaxe. Imos falar dos horarios de fútbol sala de base, de seguido imos falar con Sara Correia dese partido do equipo feminino. O sábado hai varios partidos en Vista Alegre. O Prebenxamín vai recibir ao Playas de Barreiros, será o sábado a partir da 1:15 en Vista Alegre, como dicíamos. O Cadete B vai recibir ao Gijón Playas nun amigable desde as 4 no mesmo escenario, e no Monte Castelo dous partidos. O filial femenino vaise medir ao Vilalba a partir das 4:30 da tarde, e o xuvenil B fará ao Prone Lugo a partir das 7:45 tamén no Monte Castelo. O domingo xoga o Cadete B contra o Concello de Guitiriz en Vista Alegre desde as 7:15 da tarde. O onde sempre xove, o filial masculino xoga fora, visita o Tres Cuñados. Estaremos moi pendentes tamén pois do que fagan o Cadete A e o Xuvenil A, que disputan a domicilio o título de Liga. Os xuvenís visitan ao Lugo Sala e teñen que agardar por un tropezo do líder, o Santiago, mentres que o cadete pois necesita un só punto, o cadete A, nestas dúas últimas xornadas que quedan para alzarse co título de Liga. A primeira oportunidade, o primeiro match ball, van ter este fin de semana na pista do Cidade de Narón. Imos xa con ese partido do equipo feminino da primeira división, con ese Pescados Rubén Burela Poio Pescamar, que se vai xogar o sábado ás 8:30 en Vista Alegre. Bueno, pois o equipo que adestran Julia e máis Lucas segue inmerso nesa emocionante loita polo título de Liga. O líder Atlético pois ten 2 puntos de renda sobre as burelesas. Vai visitar nesta fin de semana unha pista complicada, a do Ourense en Vialia, pero o certo pois é que o Pescados Rubén feminino ten tamén un envite de primeiro nivel, de máxima dificultade, pois agardan pois ao campeón das súas dúas últimas edicións da Copa Galicia e o sétimo clasificado da primeira división, o Poio Pescamar. Pois como dicíamos no inicio, o derbi pois vai ser un calco da final da Copa Galicia, pois que se resolveu no último segundo en favor das burelesas. Está nun bon momento de forma o Pescados Rubén, leva sin perder pois desde xaneiro, o Poio pois non pasa polo seu mellor momento, pois perdeu 3 dos últimos 5 partidos que disputou. Bueno, Sara, respecto al partido anterior contra Soto del Real, partido que costó mucho sacarlo adelante, pero 3 puntos fundamentales. Sí, la verdad es que sí. Creo que lo pusimos difícil nosotras, porque defensivamente estuvimos mal y ofensivamente no concluimos todo lo que creamos. Pero lo que cuenta son los 3 puntos y la victoria está con nosotros. Uh -huh. Bueno, ¿cómo está el equipo después de tantas semanas con tanta presión, jugando todos los fines de semana sin margen de error, teniendo que ganar? ¿Cómo lo lleváis? No solo físicamente por la exigencia, sino mentalmente también. Pues bien, creo que no tenemos que pensar en esa depresión, tenemos que disfrutar, porque si vamos a pensar así, tenemos 6 finales por delante que tenemos que ganar todo. Y es eso que pensamos, así que creo que hay que disfrutar y hacer lo nuestro. Uh -huh. Bueno, como dices, quedan 6 partidos. Bueno, jugadoras como Jenny o Cami, que llegaron más tarde, ya están un poquito más metidas en la dinámica de grupo, más aclimatadas. Y ahora vienen además rivales muy importantes viene el Poio y viene el Roldán. Quizás es el momento de dar un poco un paso adelante, ¿no? Competitivamente para el equipo. Sí, creo que sí. Ellas se están adaptando muy bien. En este caso Jennifer, que llegó después de Camila, creo que está haciendo un buen trabajo. Se está adaptando bien al entrenador, a nosotras. Y nada, hay que trabajar. Pero por ahora todo muy bien. Uh -huh. Bueno, conocéis bien al rival, al Poio. Sí. Aparte de ese partido de Liga que ya fue muy, muy intenso, un 2-2 en Pontevedra, pues, derrota en la final de la Copa Galicia con ellas en el último segundo. Sí. Bueno, ¿por qué se caracteriza un poco? ¿Cuáles son las virtudes, los defectos de vuestro rival? Pues yo creo que individualmente son muy fuertes. Tienen ahí 2, 3 jugadoras que tenemos que tener un poco más de cuidado y creo que pecan un poco más defensivamente. Uh -huh. Pero tienen ahí calidades individuales ofensivamente que Hay que tener mucha atención. Sobre todo quizá un pouco la jugadora que marca el ritmo sería Saeta, ¿no? Sí, esa, creo que con esa, más que todas las otras, tenemos que tener más atención, más cuidado. Bueno, en que os han hecho hincapié un pouco Julio y Lucas sobre el partido este fin de semana? ¿En qué os han insistido? Pues tenemos que estar bien defensivamente, como incluso tuvimos en la Copa Xunta. Tenemos que estar concentradas desde el primer al último segundo para que no tengamos más sorpresas como esta de la Copa Xunta, que nos quedó así aquí un poco, ¿sabes? Bueno, tenéis Se quedó, sí. un poquito de ánimo de revancha, supongo. Sí, también, sí, eso sí, seguro. Eso sí. Queremos jugar para que se queden los tres puntos aquí. Bueno, importante en un partido como este, con tanto en juego, un derbi además de Galicia, la afición, ¿no? Claro, que eso contamos con ellos como siempre, que nos están ahí apoyando siempre al 100% y seguro que van a poner las cosas muy difíciles al Poio. Una gozada, supongo también, casi la pregunta vale para los dos también, Alex, el disfrutar de una tarde de fútbol sala como la del sábado, con dos partidazos del máximo nivel, ¿no? Una gozada para el aficionado, supongo que también para el jugador, ¿no? Con el ambiente que hay. Sí, Bye, al bye. final, sí, al final es importante para cuando estamos en las pistas los jugadores que sentirnos arropados y también ayuda mucho el aliento del público para sacar partidos complicados. Claro, yo pienso lo mismo. Estaremos ahí apoyando a los chicos y seguro que ellos también. Bueno, una última pregunta, Sara, ya casi anecdótica. Un medio de comunicación de aquí, de A Mariña, La Voz de Galicia, cuenta los goles que lleváis en Primera División. Son 999 goles en Primera División. Sí. ¿Habéis hablado algo de quién marcará el gol 1000? ¿Hay algún tipo de apuesta? ¿Se habla en el vestuario? No, no hablamos nada, no. Queremos hacerlo, pero no hablamos de quién o cuándo, no, nada. Bueno, pues a ver si puede ser Sara Correia la jugadora que marque el gol 1000 y en todo caso que marquéis muchos goles el sábado y que Muchas gracias. se queden los tres puntos. Muchas gracias. Vamos a hacer por eso. Un placer. Pois despois de falar de fútbol sala, de rematar con este bloque, imos falar de baloncesto, falar dos resultados do Club Baloncesto Burela na pasada fin de semana que nos quedaron por dar. Pois o Burela 2004 pois deu unha alegría á afición, proclamouse a pasada fin de semana matemáticamente campeón do seu grupo, a falta de dúas xornadas, con tres victorias de renda sobre o segundo clasificado, o Galén Ensino. Gañou ese grupo norte da segunda autonómica infantil feminina. O seguinte reto do equipo burelés é a fase de ascenso á Liga Galega. Sabedes que na mesma liga compiten as rapazas de primeiro ano, o 2005, por agora contan cunha tarxeta de 6 victorias e 8 derrotas, mentras que o Burela 2004 pois gañou a liga a falta, xa digo, de 2 semanas, de momento invictas, con 14 victorias en 14 partidos. Aí queda eso. En cadete masculino o cadete perdeu na pista do Cidade de Lugo, fixo por 54-40, acumula 9 victorias en 17 encontros. No preinfantil masculino, derrota na cancha do PPB, 61-54 O preinfantil masculino burelés pois, segundo, a unha victoria do líder Montrove nese grupo A2. O vindeiro reto pois, vai ser o domingo en Vista Alegre, donde vai recibir a partir das 4 da tarde o Giraldo. En minibásquet masculino, o equipo burelés pois, non puido co Franciscanos. Nesta fin de semana o equipo pois recibe ao Cidade de Lugo, será o sábado ás 12 da mañá en Vista Alegre. En pre-minibásquet masculino, o Camiña Ausón perdeu tamén na cancha do Cidade de Lugo, desta volta por un tanteo de 46-34. O seguinte partido, o vindeiro sábado, a partir das 10 da mañá, será o María Auxiliadora o que visite ao pre-minibásquet masculino no Monte Castelo. Imos falar agora de fútbol. A SD Burela, xa sabedes, loitando polo ascenso á primeira autonómica xa o domingo en Roupar, e hai dous partidos da promoción de ascenso. Bueno, pois a Liga Galega do Campeonato Provincial. O Porto de Burela Infantil vai recibir a Residencia A, vai ser o sábado ás 5:30 no anexo da Marosa, e o Porto de Burela Xuvenil pois vai recibir tamén o mesmo rival, ao Residencia A, o sábado ás 5:30 no campo grande, no campo de erva natural. Os pupilos de Oque, os xuvenís, pois agardan ao líder do grupo, que está a dominar por completo a competición. Os bureleses son segundos, teñen 4 puntos de renda sobre o cuarto clasificado, así que pois están ben posicionados para intentar estar nesa fase de ascenso, aínda que afrontan, como digo, un partido moi moi duro. E hoxe temos xa para falar connosco a unha das promesas do equipo do Porto de Burela Xuvenil, ao centrocampista Andrés. Boa tarde, Andrés. Hola, boas. Bueno, a pasada fin de semana conseguistes unha victoria moi importante en Castro, 2-3. Sempre veñen máis que ben, fenomenal os puntos, os tres puntos fora da casa, e neste caso ademais máis si cabe, non? Porque levabades xa dous partidos perdidos consecutivos. Sí, efectivamente, viñamos nunha mala racha, a verdade é que esos tres puntos fora da casa, nun campo que estaba difícil de practicar e contra un rival, a verdade é que bastante intenso, sentaron ben a plantilla, que nos subiu os ánimos para este partido. Bueno, como se atopa o equipo, falas dese ánimo, como se atopa o equipo para, bueno, pois a recta final, non? Quedan tres xornadas na que vos xogades todo. Sí, pois a verdade é que temos que afrontar isto con moito entusiasmo, creo que a plantilla en xeral está motivada, con moitas ganas de conseguir o obxectivo, porque obviamente hai unha gran expectación con este equipo e queremos cumplila. Uh -huh. Bueno, entonces o reto quizá máis difícil do que vai de tempada, non? Un equipo como o Residencia A non perdeu en todo o campeonato provincial. Aquí están fora dos equipos que xogan ligas galegas, divisións de honra, os mellores equipos da provincia de Lugo, e sin embargo, pois este Residencia A parece que nin o notou, non? Leva 10 victorias e un empate. Sí, estamos ante un grupo de chavales que vimos competindo desde infantiles, son moi bons, moitos estuveron no Lugo, aí están os resultados, líderes invictos, cada liga xa ganada. No partido de ida deron moitas complicacións, nós tamén tiñamos dúas baixas, e faltábamos un par de compañeiros, un 4-1 bastante inxusto, pero bueno, vamos a intentar este fin de semana ganar e así poñernos xa definitivamente en puestos de ascenso. Como foi ese partido bueno, pois da primeira volta? Por que se caracteriza un poquiño a Residencia? Sabemos que teñen uns puntas moi rápidos, aparte teñen un xogo moi directo, que lles permite chegar fácil e rápido á portería contraria. Tamén por outro lado teñen unha defensa moi contundente e un porteiro baixo paus que é moi bon tamén. Así que en líneas xerais é un bloque moi compacto, con xente moi destacada en todas as líneas. Hai prácticamente nada, uns poucos anos este equipo pois non xogaba en Liga Provincial, senón que estaba incluso en Liga Nacional, non? Supoño que é un pouco o obxectivo que se marcan regresar, non? Sí, eu creo que sí. Son unha escuela a segunda máis potente da provincia de Lugo, na miña opinión. Bueno, a terceira despois do Villalbés. Eu creo que podemos aspirar perfectamente. Non sei como vai vir os niveles nas seguintes xeracións, pero esta, sin lugar a dúbidas, é das mellores. Bueno, en que vos insisteu o que para esta fin de semana? Vides agora, además do adestramento, que falastes para intentar gañar ese partido? Sí, pois intentamos ser sólidos en defensa e despois rápida presión de balón, tras eso ataques rápidos ao espacio, intentar explotar a velocidade dos nosos dianteiros e xente de arriba, non ter erros atrás e ser seguros, eso foi no que máis traballamos esta semana. Andrés, moitas gracias por atendernos. Oxalá que, bueno, pois que se rache esa imbatibilidade do Residencia A Xuvenil. Eso esperamos. Veña, moitas gracias. Un saúdo. Pois despois de repasar pois a actualidade do Porto de Burela Xuvenil, repasamos os últimos horarios que nos quedaban dos partidos que se van disputar en Burela desa canteira do fútbol burelés, dese Porto de Burela. Nas previas de Copa, o Alevín B vai recibir ao Avanта, será o domingo ás 11 no campo sintético. Á mesma hora e no mesmo escenario van xogar Prebenxamín B e Antas, os mesmos rivais, Porto de Burela e máis Antas. E xa o domingo a partir das 12:30 no campo sintético o cadete vaise enfrontar ao San Ciprián. Pois nada máis pola nosa banda, moitas gracias por atendernos, como sempre. Non cambiades de dial, deixámosvos con Pepe Peinó, que vén cos seus convidados e coas súas tertulias de Parolando, como sempre. A de hoxe pois vai estar moi interesante. Esperámosvos aquí o luns, falaremos do que aconteceu na tarde laranxa, tamén no fútbol, no baloncesto, estaremos aquí para informarvos. Ata luns, moitas gracias por estar aí. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.